Vendémoslle produción a Lácteos de Moeche e máis a Lactalis. Xa foi desde un principio en convenio entre Lácteos de Moeche e Lactalis, a nosotros, claro, para poder suministrar a Lácteos de Moeche o que lle fixera falta para que producira, bueno, a cantidad de queixo ecolóxico. O de Lácteos de Moeche dis que, joder, pois é da produción das nosas vacas, a ver, é un produto que, digamos, a ver, é exclusivo. Dentro de esa produción hai varias formas de sacar rendimiento. Que pasa? Que hai explotacións onde traballan os da casa nada máis. Entonces, claro, para ter un nivel de vida máis relajado, pois non teñen o estrés de facer os dous ordeños, non? Nosotros seguimos con os dous ordeños. É unha zona que a media de edad dos produtores é moi alta. Non hai relevo porque, bueno, a actividade pois non debe ser moi atractiva, supoño.